decidiuse otorgar o premio 8 de marzo á loita dunha traballadora, Nélida Pisco, chamada por as súas propias compañeiras nunha recente merecido homenaxe na Icoraxe. Nélida, precisamente no concello donde hoxe ten lugar este xantar, foi despedida por solicitar unha reducción de xornada. A nosa compañeira, conductora de autobús Escalón do grupo de Gasa, ven sufrido desde hai máis de 2 anos un rosario de discriminacións e ameazas, chegando a ser despedida a raíz de solicitar unha reducción de xornada por cuidado da súa filla. Pois moitas gracias a todos, pois, sobre todo, pois Nacho, que pasou moitas horas ao meu lado, e Anxo tamén. Anxo tamén colliu parte desa neve, e a Anxos que está lá no fondo, que sin ela tamén sería imposible. Dedico ya a miña pequena. Desde a chegada do PP á Xunta de Galiza, suprimeu un organismo, como o Servizo Galego de Igualdade, amparándose en motivos de aforro orzamentario, obviando que a súa supresión supón unha perda de poder, de autonomía e relevancia na toma de decisións e que con el desaparece a visibilización das políticas de igualdade. Mas non foi o único servizo que foi suprimido ou sufriu recortes orzamentarios. Os cartos destinados ás políticas de igualdade tamén se foron reducindo, de tal xeito que podemos afirmar que na práctica estas están desaparecendo. Así, o orzamento destinado ás accións para a igualdade, protección e promoción das mulleres pasou de 32 millóns no ano 2009 a 6,7 millóns no orzamento deste ano. O programa de apoio á conciliación da vida familiar e laboral pasou de 5 millóns no ano 2009 a 0,9 millóns no ano 2011. E non tiveron reparos en reducir tamén o programa de apoio ás mulleres que sufren violencia de xénero, o cal pasou de 3 millóns e medio a 2 millóns e medio no ano 2011. É evidente que as motivacións que levaron a que nunha data como hoxe se este conmemorando o Día Internacional da Muller Traballadora, pois por desgraza siguen estando aí presentes, non? A loita pola igualdade, a loita contra a violencia de xénero, a loita contra a discriminación que sufre a muller en todos os ámbitos e tamén en todo o que ten que ver co mundo laboral, pois sigue a estar presente, e nos tempos que corren en que hai unha política tan dura de recorte de dereitos, pois a muller, posiblemente lle afecte a muller, a mocidade, os sectores máis débiles do mercado laboral, da forma tamén máis directa, non? Estemos lá na axuda aos 360 euros, onde reducen a axuda nada menos que un 44,36%, e que é coa intención de que o escaso apoio económico chegue a cubrir as solicitudes, modifica por vez primeira as condicións para acceder a axuda destinada a paliar os custos derivados da manutención das crianzas menores de 3 anos. E na convocatoria deste ano excluen as persoas que no 2010 presentaron a declaración do IRPF aínda sen estar obrigadas a facelo. Sen embargo, non teñen reparos a destinar cartos públicos a unha asociación ultracatólica, como é o caso da Red Madre, para evitar que as mulleres exerzan libremente o dereito a interrumpir voluntariamente o seu embarazo. Ou poñen en marcha proxectos de lei como a Lei de Familia e Apoio á Convivencia, a pesar do seu carácter regresivo, retrógrado, que recupera a retórica da familia heterosexual e a maternidade como un rol social vital das mulleres. Vedes que hai unha política clara do que vai tendente a precarizar as condicións no mercado laboral, a fomentar o que é todo o que ten que ver co contrato a tempo parcial, que é precisamente un tipo de contratación donde a muller acada os porcentaxes máis altos, en torno ao 80% da contratación de carácter parcial, pois son mulleres, a propia situación de maiores niveles de temporalidade. Bueno, pois todo iso leva consigo que tamén sexan salarios máis baixos, pensións máis baixas, e que a reforma laboral na que se recollen aspectos no tema en concreto das pensións de incrementar pois o número de anos que hai que coller para calcular a base reguladora pasado de 15 a 25,
bueno, pois pues iso tamén vai influir en dificultar moito máis que as mulleres, que como insisto, son as que teñen maior número de contratos a tempo parcial, pois teñan que ter máis anos e, polo tanto, máis posibilidades de que a súa base reguladora sexa máis baixa incluso do que é na actualidade. Polo tanto, condenalas a ter unhas pensións ainda moito máis baixas.